Sí. que remata o partido, polo menos, según o meu criterio, o fútbol non é xusto. O mellor partido que xogou o Deportivo Solsona na segunda mitad dos últimos primeros minutos de primeira, un empate moi pouco. Bueno, efectivamente, no, creo que vendo o partido en xeral, pois sí, eu creo que merecimos máis, porque creo que o equipo mellorou. É dicir, estivemos tampouco mellorou excepcionalmente, pero sí que melloramos e conseguimos pouco a pouco dominar ao rival e, bueno, e crear certo perigo en algúns momentos, non? Desde ese punto de vista, pues eu creo que o resultado máis xusto haberá sido que gañáramos o partido, ¿no? Pero outra vez es un erro importante en o cuarto na Liga, pues lévanos a poñernos por detrás e despois, evidentemente, a alegría do empate, ¿no? Quer dizer que en este sentido, pues como remontamos do 0-1 ao 1, pues bueno, non é exactamente o mesmo, pero sí, creo que o equipo estuvo un pelín mellor e non recibe hoxe o fútbol non lle dou que creo que mereceu. Cambiache no descanso porque Sí. estabas con un equipo detrás que por dentro, no descanso cambiache radicalmente, cambiache un minuto. Sí. Foi esa causa da maioría? Non creo. Nunca se sabe, unha... Bueno, tal como é o partido, pues se podría causa-efecto, pero non o creo. Creo que sería exactamente igual se Juan Domínguez seguira no mesmo sitio. Eu creo que o que cambiou un pouco tamén foi o comportamento do equipo rival. Creo que se ve un pouco decreceu o seu rendimento e nós fomos un pouco hacia arriba. Non tería resposta para esa pregunta, porque non o sei, pero considero que non, porque falámonos no descanso e, o equipo algo máis tranquilo, digamos así, algo máis reposado, digamos, con esa situación de Juan Domínguez con Wilk, sí que se siente ben, pero, Wilk creo que estuvo impresionante, non seu, fixo un partido tremendo, tanto xogando só como xogando acompañando a Juan Domínguez. Precisamente, por la sustitución de Wilk, te lo pregunto porque no sé qué ocurrió, pero vi que Julio hizo unos gestos hacia el banquillo como de desaprobación, incluso después del gol, que fue casi posterior a la sustitución. ¿Qué ocurrió ahí? ¿Sabes qué pasó? No sé. ¿Qué quería Julio? No, quizás estuviera preguntando cal sería a situación, como se colocaría o equipo a partir de entón, ¿no? Pero a orden estaban dadas, non sei. Non me fixei en ese detalle, non sei. Preguntarei. Hombre, quizá o equipo se sorprendera un pouco, porque o equipo estaba xogando ben, evidentemente, pero, íbamos 0-0 e, hai que tomar decisións en algúns momentos para buscar gol e intentei buscalo con Luis e quedando con Juan Domínguez e Julio atrás, sin cambiar o resto do equipo, 4-4-2, digamos así, que? Pepe. No, era eso, que buscabas, como decías que Wilk hizo un partido impresionante, ¿qué buscabas cuando lo retirabas del campo y metías al equipo? Claro, es decir, buscaba un pouco quedarme con Antonio e Rudi por fora e, con Juan Domínguez, digamos, de medio centro, a máis Julio, non? E poñer dos dianteiros, non? Un pouco que buscaba era posibilidade de ter máis xente na área, porque en algúns momentos, como se podía apreciar, pues, o importante, evidentemente, non é estar na área, pero hai que chegar, non? En ese sentido, pues, a veces tiñamos posibilidades de remate e cando a área non está sementada de xogadores propios, pues, evidentemente, os remates son máis complicados, non? Pero precisamente chegábase Que? Sí. Estamos en el fútbol, pero hai dúas asignaturas pendentes. Un é balón parado e outra gañar en Riazor convencendo. O sea, podía, polas ocasións que crear. Sí, ese é un ángel onde desexo compartido por todos, non? É dicir, evidentemente o que quere gañar o equipo, eu tamén, porque queremos que a afición se vaya contenta, sabes? É dicir, é un pouco un obxectivo primordial para nós, pero, de momento estamos pasando apuros, non estamos dándolle ese premio que a afición merece, que volveu a estar outra vez impresionante e, temos que mellorar, certo, eso é verdad. Pero, creo que
é posible que deramos un paso para adiante. Eu sempre digo que hai que, evidentemente, valorar cales son as nosas forzas con respecto aos demais, quenes son os demais e quenes somos nós tamén. Iso é evidente, porque se perdemos esa perspectiva, se cadra equivocámonos, non? Pero demos un paso adiante, evidentemente, vamos 5 goles en contra, 4 a balón parado, que digamos que non serían excesivos se leváramos 15 en contra, por exemplo, non? Pero claro, canta moito decir 5 goles en contra e deles 4 a balón parado, non? 2 faltas, un penalti e un córner. Non son números alarmantes, digámoslo así, nunha estadística normal de un equipo, pero canta que de 5 goles só os rivales nos marcaran un gol en xogo dinámico, non? E, por tanto, aí temos que mellorar. Hoxe volvemos a cometer erros en esa acción puntual e pagámoslo caro. Quería preguntar por a xogada da expulsión e preguntarche tamén se te preocupa que a partir de agora poida baixarse o nivel de exigencia para enviar chagada. No, bueno, eu solo... Bueno, o árbitro entendeu... Non sei que entendeu. Eu solo protestei unha falta aritmética que se iba, unha patada, e non foi cartón amarelo. Foi o primeiro cartón que me enseñou. E, bueno, eu, cando o árbitro xa se fora, eu solo tirei unha botella de agua contra o meu banquillo. Bueno, non sei... É difícil interpretarme, porque non sei que interpretan os árbitros en estes momentos, porque evidentemente teño dereito a cabrearme comigo mesmo, con moitísimas, sabes? Pero eles fan un xuicio de valor e tomaron como outra protesta máis, 2 protestas seguidas e expulsión. Non tiña esa, decir, era cabreo cando me enseñou o cartón, eu cabreime comigo e, bueno, volvín e reaccionei de forma estúpida, co cual pido perdón, evidentemente. O árbitro se cree que eu intentei menospreciar, non era así, e tamén, pois, evidentemente, pois, é un comportamento que diante da miña afición, polo menos, non me podo permitir. E pido perdón por eso. Fernando, non era por casualidade, non? Que? Pero, cando non estabas no banquillo, o Deportivo se movió. Xa. Pois se cara presiono demasiado aos xogadores, sabes? Que cercanía, non? Que cercanía. Outra pregunta, Gonzalo. Mister, más allá de la reacción del árbitro con tu expulsión, ¿cómo valoras su actuación global dentro del partido? Bueno, claro, ahora vou a ser subjetivo, claro, como entrenador da casa, non? Bueno, eu creo que no primeiro tempo levábamos, non sei, 15-20 faltas, nós apenas facemos faltas e todo era casi sempre, cando había dúbidas, pois era en contra. Non... Bueno, non creo que non empatamos por culpa do árbitro, pero digamos que tampouco foi unha labor que me encantara, que quedara a gusto, non? Vale, la última, venga. Mayoría, hoxe houve ocasións Sí. esta semana que un dos problemas era, bueno, cousas e outra cousa. Unha delas era que non había chegado, non había ocasións. Sí. Houve ocasións. Bueno, sí, pero eu creo que nos falta un pouco de convicción para pisar a área, unha capacidade de penetrar hacia o porteiro que non temos, máis determinación, non sei, un pouco máis de confianza. Eso, eu noto un pouco eso, non? Certa fluidez no xogo ofensivo, ritmo, sabes? Esa capacidade de recuperar a pelota, volver a atacar, recuperar, volver a atacar, algo, sabes? Algo musical é o que nos falta. Debe ser porque estamos aínda nos ensaios e non temos aínda ben collido, pero algo así. Noto eu que o equipo nos falta, creo que co paso do tempo, espero que vayamos mellorando dentro do posible. A segunda parte da pregunta se mellorou, pero aí, aparte do gol, Sí. para mí tamén había un coche que perder. Eu creo que non se pode facer unha entrada como se fixo cando estás falando isto. Falo de Luisín. Bueno, se ves na tele, que eu vino na tele, bueno, evidentemente, quero decir que eso xa falamos, non? Eso ten seguro, non? Que Luisinho debería ser consciente de que ten un cartón amarelo e non podría, decir, polo seu ben, polo vento deportivo e por todo, pois evidentemente el xe é consciente de que actuou de forma incorrecta. Pero ahora ben, se vas realmente, miras a falta en sí en directo na tele, ves que non, vamos, se iso é cartón amarelo, a que che estou dicindo eu, sabes?
a patada que lle deron a Arizmendi na banda dereita, tal e cual, pois vamos, é que realmente Luisiño, claro, é unha entrada por detrás, bueno, pero como digo sempre, é dicir, para expulsar a un futbolista do terreo de xogo deberías repensalo e pensalo moitísimas veces. Pero bueno, é consciente que eso tentou, digamos, o demonio, que non é o árbitro neste caso, quero decir, o árbitro actuou en consecuencia, expulsou, non? Paco Herrera é un dos poucos adestradores que son auténticos cabaleiros. José, na prensa, non evitou... Eu tamén son cabaleiro. Digo, non evitou pronunciarse sobre o Deportivo, Sí. e sobre todo que non estaba de acordo ca súa expresión. Bueno, agradezco yo. Pues, bueno, porque ao fin e ao cabo son lances que nos os tocou a min, outro día vai tocar a outro, ¿no? Evidentemente. Por lo tanto, gracias ao adestrador do Zaragoza, e somos amiguetes, Por eso digo que non hai quitarlle mérito, pero a un amigo pues sempre se fan estas cousas, ¿no? Vale. Mañana Chao.